A Cámara de Comercio de Santiago presenta unha proposta para fomentar o emprendemento en Porto do Son e colaborar na xestión do viveiro de empresas de Noal. Ofrecen apoio no ámbito educativo, análisis de proxectos, asesoramento xurídico e empresarial, busca de financiamento e formación. Grazas á súa experiencia coa incubadora Compostela de Costa Bella, a mellor de España en 2015, O presidente cameral Jesús Asoreio, alcalde sonense Luís Oujo, reuníronse no Concello. O presidente da Cámara de Comercio de Santiago de Compostela, Jesús Sorei, e o secretario xeral da entidade, Fernando Barros, reuníronse o pasado luns, día dazoito co alcalde de Porto do Son, Luis Oujó, para presentarlle unha proposta de potenciación do emprendemento e do viveiro de empresas do municipio, situado na zona de Atarela, na parroquia de Noal. Desde a súa experiencia en creación de empresas e xestión do seu propio viveiro no polígono compostelán de Costa Bella, que este ano cumpre o seu décimo aniversario, a Cámara de Comercio de Santiago ofrece ao Concello de Porto do Son un programa de servizos e actividades para cubrir todo o ciclo de vida do emprendemento, desde o fomento das vocacións empresariais, pasando polo asesoramento na posta en marcha do proxecto empresarial ata a súa consolidación. Para fomentar o emprendemento no municipio sonense, a Cámara de Comercio de Santiago pon a súa disposición a súa metodología metodoloxía e experiencia. En concreto, a Cámara propón cinco eixos para activar o emprendemento en Porto do Son, dinamización e fomento do espírito emprendedor no ámbito educativo, elaboración, estudo e análise de proxectos, asesoramento xurídico empresarial, apoio á busca de financiamento e formación para aprender a emprender. Pola súa parte, Luís Oujo manifestou o seu interese pola proposta e asegurou que ia estudar e valorar para a súa posible implantación no Concello de Porto do Son. Na actualidade, a Cámara está ofrecendo o seu apoio en asesoramento e xestión ao viveiro de empresas de Ribeira, posto en marcha este mesmo ano co respaldo da Deputación da Coruña e a Fundación Incide.